O Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia creouse no 2002 e está composto polo arquipélago das Cíes, na ría de Vigo, a illa de Ons e Onza, situadas na boca da ría de Pontevedra, e a illa de Sálvora e Cortegada, na entrada da ría de Arousa. O Parque Nacional esténdese de norte a sur ao longo das Rías Baixas, abarcando máis de 80 km², e cun 85% da súa superficie baixo o mar, onde atopamos unha explosión de vida única que foi recoñecida coa maior protección ambiental a nivel nacional. Na área do Parque Nacional prodúcese un fenómeno denominado afloramento ou upwelling, debido a unhas condicións xeográficas e oceanográficas especiais que permiten que masas de auga fría moi rica en nutrientes se eleven ao chegar á costa, traducíndose nunha elevada produtividade que mantén a gran biodiversidade da zona costeira. Esta riqueza biolóxica é aproveitada pola acuicultura, pesca e marisqueo, realizada na zona, e con gran recoñecemento a nivel nacional e mesmo internacional, xa que Galicia é o segundo exportador de mexilón a nivel mundial en canto á produción e extracción deste bivalvo. Nas illas atlánticas obsérvanse diferentes hábitats acuáticos que varían coa profundidade e a posición xeográfica, o que facilita a presenza de maior cantidade de especies ante esta gran variabilidade de substratos. Os fondos mariños areosos son medios inestables e con escasez de flora, pero que destacan pola súa importancia para as comunidades de poliquetos, peixes planos, como raias e rodaballos, sepias, pequenos bivalvos e diferentes crustáceos que viven enterrados na area. Os fondos de cascajo atópanse formados por resto de cascas de moluscos, hábitat de fauna moi variada, composta por cefalópodos, como polvo, crustáceos coa presenza de diferentes especies de cangrexos e peces entre os que se atopan as fanecas, raias ou pintarroxas. Outros grupos de fauna e flora das illas prefiren o refuxio seguro dos fondos de rocha, onde grazas á elevada riqueza das súas augas fórmanse arrecifes de diferentes organismos filtradores, como o mexilón e o percebe. Nesta zona pódense observar grandes bosques de laminarias, que serven de refuxio e alimento a moitos organismos, formando un hábitat de vital importancia nesta zona. Asociada a esta explosión de vida, atópanse tamén os grandes predadores, que habitan na zona peláxica ou columna de auga, incluindo os grandes bancos de caballas, robalizas, golfiño común ou arroaces. Á beira da representativa praia de Rodas, nas Illas Cíes, atópase a Lagoa dos Nenos, de auga salobre que serve como área de descanso e alimentación de gran diversidade de aves, como a garza real ou a espátula. Ademais, o cordón dunar asociado á lagoa representa unha área de aniñamento da píllara das dunas, ou Charadrius alexandrinus, que figura no Libro Vermello das Aves de España na categoría de vulnerable, e na listaxe de especies silvestres en réxime de protección especial.
debido á diminución preocupante da súa poboación. Estas aves aniñan no chan, preferentemente en zonas baixas, abertas e húmidas, afastados da espesa vegetación e da actividade humana, polo que é moi común observalas en áreas areosas. Para construir os seus niños, utilizan diversos materiais, principalmente cunchas, pedras, herba e follas. Unha ameaza importante para esta especie é a perda e a perturbación do seu hábitat. A presenza humana, a contaminación, a explotación non sostible e a urbanización poden destruir os seus lugares de aniñamento, deixando nunha situación preocupante a supervivencia da especie, o que levou a tomar medidas a nivel internacional para a súa protección e conservación. As illas atlánticas caracterízanse pola gran cantidade de especies de aves mariñas, debido á riqueza de recursos alimentarios das súas augas, orografía do terreo e a escasa presenza humana converténdoas en sitios ideais de aniñamento. Debido a estas circunstancias, atopamos numerosas aves na procura dun lugar onde construir o seu niño, desenvolvéndose colonias de diferentes especies nas illas e poboando o ceo coa súa presenza. As principais comunidades nidificantes das illas atlánticas compóñense por a gaivota patiamarilla, o corvo mariño moñudo e a gaivota sombría. A gaivota patiamarilla, ou Larus michaelis, constitúe a maior colonia de Europa cuns 18.000 exemplares, aínda que a poboación vai diminuindo paulatinamente nos últimos anos, debido ao peche gradual dos vertedeiros da costa próxima, lugar onde estas aves obtiñan gran parte do alimento. O corvo mariño moñudo, Phalacrocoras aristotelis, é chamado así pola súa característica cresta que presenta na época de reprodución, e conta nas illas cunha poboación de aproximadamente 2.000 parellas, nun dos lugares do mundo con máis representación desta especie. É común ver o corvo mariño voar a nivel da auga, buscando lanzóns e outros peixes, así como concentrarse nas zonas das rochas para secar a súa escura plumaxe, xa que non é impermeable, facilitándolle o mergullo a unha maior profundidade. A gaivota sombría, ou Larus fuscus, é unha ave moi parecida á patiamarilla, que concéntrase na súa totalidade na illa de Sálvora, con algo máis de 100 parellas reproductoras. Trátase dunha gaivota non ameazada globalmente e na actualidade atópase en expansión polo territorio europeo. Tamén existen comunidades de aves terrestres de diferentes tamaños, como o falcón peregrino, o azor, o papo rubio, o sílgaro e a rula común. Por outra banda, as aves limícolas danse cita nas súas lagoas e charcas, sendo frecuente a presenza de garzas e mazaricos. Grazas á suavidade do seu clima e á súa situación no mapa, as illas atlánticas dan refuxio a numerosas especies de aves migratorias, entre as que cabe destacar a furabuchos balear ou Puffinus mauretanicus, por tratarse da única especie de ave mariña endémica de España. Diferentes proxectos tratan de reintroducir aves autóctonas, cusas poboacións quedaron diezmadas ou mesmo desapareceron por mor da actividade humana, como é o caso da arao común, especie que chegou a formar unha colonia dunhas 500 parellas nos anos 60, pero que xa levan 2 décadas sen nidificar. Entre os invertebrados que habitan no parque atópase a preciosa bolboreta macaó, en regresión en toda Europa,
e algunhas especies endémicas de escaravellos e tiseretas que se atopan na matogueira dos Cantís. Os anfibios e reptís non están moi representados nas illas, pero o seu valor biolóxico é moi destacado, xa que son especies que habitaron nun medio illado desde hai máis de 10.000 anos, sen apenas auga doce nin humidade subterránea. Dentro das poboacións atopamos o sapillo pintojo ibérico, o cal se atopa en perigo de extinción, a píntega común, o tritón ibérico e o lagarto celado. Este último de ata 18 centímetros, sendo o máis grande de Europa. Algún destes organismos presentan un método de reproducción que as fai menos vulnerables á sequía, como é o caso da píntega común. A píntega é vivípara neste ecosistema, xa que manteñen os ovos no seu interior e paren exemplares en terra xa metamorfoseados, polo que non dependen das charcas como os seus semellantes do continente. Os seus bosques autóctonos están caracterizados polo carballo común, cerquiño, acibro, silvardeira e sesta, cunha importante poboación de coello, ourizo e outros mamíferos pequenos como ratos de campo e toupas. As súas covas están habitadas polo menos por 3 especies de morcegos, sendo a máis vulnerable o morcego grande de ferradura. Este morcego posúe unha estructura membranosa no nariz, que lle dá unha apariencia moi peculiar, unha estructura a partir dunha membrana periférica con forma de ferradura, que funciona como unha antena parabólica. Esta estructura lle permite de forma moi eficiente captar as ondas de ultrasons que emiten polo nariz para ecolocalizar as súas presas. Nas illas atlánticas tamén atopamos especies invasoras que se atopan baixo control polas autoridades, polo perigo que entrañan para o equilibrio do ecosistema, como é o gato asilvestrado, introducido polo home, ou o bisón americano, procedente do continente. A conservación e preservación das illas atlánticas é unha labor de todos para conseguir unha interacción sostible e respetuosa cos seus ecosistemas, os cales teñen diferentes graos de protección e recoñecementos a nivel internacional debido á gran biodiversidade que albergan. O Parque Nacional atópase dentro da Rede Natura 2000, como zona de especial protección para as aves. É lugar de importancia comunitaria. E no ano 2008 pasou a formar parte do convenio OSPAR para a conservación dos ecosistemas mariños debido á riqueza biolóxica que se atopa nas súas augas. Ao mesmo tempo, no 2016 é considerado destino Starlight, pola destacada calidade das illas para contemplar e observar os estrelados ceos nocturnos, protegidos da contaminación luminosa. O Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas é unha pequena amostra da gran biodiversidade que se atopa nos fondos mariños da nosa comunidade e que debemos conservar para as xeracións futuras e polo ben do noso planeta, dentro dunha explotación sostible da nosa contorna.